Agoxia, porque eso de que non se poden falar das cousas que non nos gustan é o que se fixo sempre coa violencia contra as mulleres. Eran temas que non se podían falar. Pois eu vou a falar, e son datos do propio INE, son datos oficiais. É unha pena que vostede non coñeza os datos oficiais dos suicidios no seu país. E si é certo que están relacionados con esta crise e coa xestión desta crise que fai vostede, señor Feijó. Nada máis presentar esta pregunta, empezaron a chegarme cartas de persoas que na súa familia se quitou a vida a persoas porque estaban sin vivenda, desafiuzados, quedaran sin emprego e non tiñan para darlle de comer aos seus fillos. Vostede lle pode chamar a eso enfermedade mental e depresión. Eu lle chamo un asasinato do propio goberno que establece leis, establece normas que acaban coa clase traballadora, que lle quitan o pan a xente, que lle quitan a vivenda e que como única resposta reciben a represión da policía, as cargas policiais, como temos visto diante deste Parlamento, contra os mariñeiros ou contra os traballadores do naval. Esa é a súa política. Polo tanto, non vou a esconder datos. Négome a esconder datos. Señor Feijóo, a miseria planea por este país. Os nosos mozos e mozas emigran masivamente, por eso non nacen nenos, porque a xente en edad fértil, as mulleres en edade fértil marchan de Galiza, e probablemente para non volver. Señor Feijóo, a economía está estancada. A súa indolencia llevó a dedicar uns versos, se me permite, de Mario Benedetti, que di: aquí en la calle suceden cosas que ni siquiera pueden decirse. Los estudiantes y los obreros ponen los puntos sobre las íes. Por eso digo, señor ministro, ¿de qué se ríe? ¿De qué se ríe? ¿De qué se ríe usted, señor Feijóo? Señor presidente, con todo respeto, dimita. Remate, por dimita favor, non só por la corrupción que cerca a usted o seu partido. Dimita para que os galegos e galegas podamos ter esperanza e futuro. Nada máis. Señora Martínez, non lle podo consentir.